Ola! Xa sabemos onde viven os deuses, no Olimpo. Agora queremos saber como se chaman os deuses do Olimpo, como son e a que se dedican, é dicir, cal é a súa función. Deixámosvos unha ficha para que poñades aí os datos como nós estamos a facer. Cando sepades os que hai, se queredes, repartirles os deuses a investigar entre o CEIP Pepe Xan da Baña e o CEIP Felipe de Castro. Despois, na vosa aula, facedes equipos e podedes repartir os deuses e as deusas entre os equipos. Cada equipo primeiro investiga e cubre a ficha que escolliches. E despois facedes debuxos dos deuses poñéndolle o nome debaixo como se fose o que se chama un pé de foto. E para que todo isto sexa máis divertido, imos contarvos o relato ou mito da orixe do universo. E despois imos deixar un enlace de debuxos animados sobre o deus con máis poder do Olimpo. O poeta grego Hesíodo narrou como el creía que xurdeu o universo. Como daquela aínda tiñan pouco saber científico, pensaban que a orixe do universo foi debida aos deuses. Deste xeito, Hesíodo relátanos, ao mesmo tempo, a orixe do universo e a orixe dos deuses do que se compón o Olimpo. Sabedes como se lles chama as explicacións míticas da orixe do universo? Cosmogonías. Pois ben, vexamos unha das cosmogonías gregas. Este poeta conta que antes de que existise o mundo como o coñecemos, existían tres elementos ou divinidades. Caos, que representa a forza e o movimento, Xea, que é a terra sólida que provén do caos, e Eros, que se encarga da reproducción. Do caos tamén naceu a nova, a luz do ceo e o día luminoso. Xea tivo fillos e la soa. Urano, que representaba o ceo, e Ponto, que é o mar primixenio. Ao ceo, desde que foi creado, gustoulle tanto a terra que non quixo separarse nunca dela. Tiveron fillos, pero como era malo e non os quería, a nai Xea tiña que agachalos para que non os mulcara. Cansada de que seus fillos tiveran que estar agachados, convenceu ao seu fillo Cronos para que o seu pai se afastara dela e así puideran andar libremente. Cronos así o fixo, conseguiu que se afastase da terra. Desde ese día, como xa sabedes, o ceo está separado da terra. Podes ir a venta e ollar para o ceo, que xa que nunca xuntarase coa terra, que pisades que é Xea. Ademais de Cronos, que era un titán, Xea tamén tiña unha filla que era unha titanidade, Rea. Xuntáronse e deles surdiron os deuses do Olimpo. Os pais de Cronos, Xea e Urano, advertíronlle ao seu fillo que ia ser destronado por un dos seus fillos. E como pasa case sempre, os que teñen o poder non queren deixalo e teñen moito medo a perdelo. Buscan un xeito de seguir mandando. E sabedes a que fixo? Obrigáballe a Rea a entregarlle os seus fillos, e el comíaos. Tíñaos a todos no bandullo, pero Rea, triste e farta de que lle fixera iso cos fillos, ideou un engano. Cando pariu ao seu fillo Zeus, pediulle axuda ás ninfas e ás abellas sagradas, que lle daban mel para alimentalo e o protexían. Tamén a cabra, a Mantea, que lle daba leite, axudou a cuidalo. Ela meteu unha pedra escondida que simulaba a un bebé para que Cronos pensara que estaba tragando a Zeus e así puido medrar. Cando medrou, foi a visitar o malvado Cronos e regaloulle unha bebida que o fixo espirrar e vomitar. A todas as irmáns e irmáns de Zeus, que os deuses que viven no Olimpo, que vos tedes que investigar. Deixamos no bloque un enlace a un vídeo de debuxos para que olledes
o engano de Rea a Crono. Ah, outro retiño. Sabedes que un cronómetro ten que ver esta palabra con algún dos deuses deste conto, pedirlle axuda ás vosas profas. Chao. Chao!